Between aging and busy lifestyles, many women struggle with maintaining their physical and mental wellness. At Aquavita Concierge Healthcare Services for Women, we can help you revitalize your health and reclaim your life. We start from within by balancing your hormones, allowing your body to achieve and maintain desired weight goals. We also specialize in peptide therapies, regenerative medicine, sexual health, and aesthetics in our state-of-the-art facilities. Feel better, look better, live better. At Aquavita, visit aquavitality.com and begin your journey today. Rama desde Endaya. Eloi desde A Coruña. E Noé desde Barcelona. Isto é Nada Original, un podcast no que nos apuntamos as potenciales coletillas que se nos poden ocurrir para a introducción e para que parezcan improvisadas, pero non, estou na lendo, pese a que estou facendo un malísimo traballo. Empezamos. Falando de confinamiento, por cambiar un pouco de tema, estou coa cámara posta e teño un corte de pelo que foi que pasei a primeira oleada sin recibir, pero na segunda oleada tocoume. Teño un corte de pelo feito por a miña muller. Creo que lle quedou bastante ben, teño que decir. Na verdad que sí. Vexo bastante ben. Opino que sí, estamos orgullosos. Eu estou, que a min estades me vendo, aínda que a audiencia non, pero eu teño o pelo, ou teño o flequillo máis longo que nunca na miña vida. Eu non te estou vendo. Eu non te estou vendo. Ai, pensei que me estaba desvendo. Non. Ai, pois entonces, non só eso, sino que, ademais, ainda que pon que está a desactivar vídeo. Debo ter. Pois non sei por que non me vedes. Non sei por que. Además, o curioso é que cando reproducín o vídeo que mandaches, aí sí que aparecía, na túa pantalla apareces. Sí, porque teño así, teño o OBS Studio, teño así en modo Twitch, ali na esquiniña abaixo, mentras fago outras cousas, porque agora... Será por eso porque non pode mandar pode ser. A señal de vídeo ao OBS Studio e máis ao Skype? Bueno, pues sí, non vou para non liar a cousa, pues quedades pues, igual que a audiencia sen verme, pero vou describir que teño por primeira vez o flequillo que me chega debaixo do ollo, chégame ao pómulo máis ou menos. Te flequillo e encima cambiei a roupa que tiña e aquí, pois hoxe, aquí na Coruña estamos grabando un día que houbo bastante mal tempo. Non sei que nombre lle puxeron a treboada ou o fenómeno atmosférico desta vez, pero atopeime que cando iba a gravar con vosotros, xa vos lo comentei, que facíame ruido a cremallera da sudadera que teño no cable. Entón, además, o máis rápido que fun pillar por asegurar de que non fora a facer ruido é unha camiseta destas de medio neopreno que se poñen para levar debaixo do traxe de neopreno. Entón, teño unha pinta bastante ridícula. Se subesa, patrocinado por Tribord. Esa é a foto do vídeo de YouTube. Eso. Patrocinado por Tribord. Ainda que non sei se non lo pagarían, pero bueno. De momento non. Pero bueno, así volvendo ao conto, se queredes contar, pois eu aquí na Coruña estáse bastante confinado, a verdade, ainda que polo que contan non hai moito control para que salgas ou entres, pero de feito esta semana quitaron oleiros, entonces pois é máis o meu radio de acción é bastante reducido. Sí. Coruña, paradójico que desconfinan oleiros e realmente os de oleiros non poden ir a Coruña, con lo cual a maioría do que farían teñano prohibido agora e non antes. Entonces, bueno, xa vos por esa parte xa vos comento. Non tú non sei se queredes comentar como está a cousa tamén polas vosas partes, ainda que seña para que nos acordemos nosotros. Eu pola miña parte vou deixar o meu primo ao final, porque supoño que o seu será un pouco máis interesante con eso de estar noutro país, pero nunha ciudad fronteriza, etcétera. Eu teño curiosidade por saber cal é a súa situación. Eu a verdade é que non estou nada seguro. Non estou nada seguro do que é legalmente permisible. Non sei se podo, creo que non podo salir do meu término municipal, pero tampouco intentei, se vos son sincero, así que non vos podo decir exactamente cal é a legislación vigente ou a normativa vigente. Sei que teño unha certa, aprensión por saber que vou poder facer dentro de 15 días, porque creo que tal como está a cousa, contaba con irme o fin de semana do 18 logo a Galicia. Isto parece que non sería posible,
non estaría permitido ahora, habría que ir, o sea, abren como moi tarde, perdón, como moi pronto o 21. Eu antes do 23 debería traballar todos os días que teño que traballar porque temos unha entrega ao 23, así que non me podo coller o coche o 21 e poñerme a conducir durante o día. E despois realmente estou planteándome ter que ir o 24 en coche hasta Lugo, coller o coche ás 6 e ir hasta Lugo para cenar con meus pais. Esa é a realidade. Bueno, a realidade non sei, isto a miña idea previa. Realmente non sei se me estou pasando de obediente á lei e se en realidad podería irme o 19 sin máis problema. Pero en teoría creo que non. Eu creo que non está pechada Cataluña hasta o 21, pero realmente non teño claro se está pechado para salir ou che deixan salir e despois non che deixan entrar. Eu, sobre todo, o que non teño claro é que o que este agora vai estar claro o día 20 ou a partir do día 20, ¿no? Eu suelo non sei, de feito, este ano supoño que conocedes Cibio, que está un pouco este organismo non gubernamental, esta organización, entendo que sin ánimo de lucro, un pouco así que é pro transparencia dos datos, das agencias, o sea, presiona as agencias gubernamentales en general para que haxa máis transparencia, ¿no? E bueno, sobre todo a parte del BOE nuestro de cada día, teñen, non sei se a conta dele ou a conta de Babelmonte, que é a que fai a parte do BOE, que o tuit que ten fijado di recordad, todo lo que non está en el BOE solo es propaganda. Teño a sensación de que non sei se o BOE, pero as cousas van cambiar hasta Navidad, entonces eu hasta ahora túbono como non sei nada de como vai ser, pero eu tamén penso que non vou ir a claro, eu tamén penso, tal como están as cousas, que é relativamente probable que non poida entrar nas Pontes. No, a ver, o que non está publicado obviamente no BOE aínda, porque aínda están discutindo e tal, pero o que se vai facer vamos, ten toda a pinta polo que contou o goberno últimamente e van comentando as comunidades autónomas e tal, é que o que vai pasar é que o 24 e o 25 aquí non hai lei, basicamente. Que cada un pode facer o que queira, que o faga, digamos, deixan a responsabilidade en mans do cidadano. Que non vai haber controles, o que está sobre o papel é pois que se poden reunir familiares ou allegados. O sea, no de allegados pode entrar pode abrirse moito a mao. Claro, o deixa utilizar o término de allegados é un pouco... Claro. Un pouco de vamos a abrir a mao. Vamos a ver. Unha persona pode estar moi allegada co panadeiro. E máis só conocelo de ir comprar o pan todos os días. Pero non vas a ir a visitar Estaba contando que ese término allegados, por exemplo, pues fose acabar pues máis claramente definidos, ¿no? Pero bueno, tamén igual entendo que diste rama de que poderá acabar eso como país non, que va, non é a intención, O sea, o que eu bueno, o que sí que vexo todos os días son os telediarios de cando chego de currar agora e sempre pues, as declaracións que fixo Illa e Pedro Sánchez foron cando lle preguntaron polo de allegados e de, bueno, eso lo dejamos según el entendimiento de cada uno. O sea, esto realmente como están en Francia ahora mismo é un pouco así, porque en Francia bueno, contovos un pouco como isto sí. Para moverme dentro de España pues teño un salvoconducto para poder ir desde o meu domicilio hasta donde estou desplazado por traballo. Entonces, no caso de que me parasen algún control, enseñaría o salvoconducto e teño excusa, digamos. Pero non me parou, non encontrei ningún control nin o día que me viñen, nin o fin de semana pasado que fun de fin de semana para casa. Unha cousa, tú estás traballando aí con
bueno, non sei exactamente se 4 ou 5 personas máis da empresa que tamén están desplazados e que cada un vai pola súa conta ou volve pola súa conta, non? Algún de vosotros tuvo algún control? A ver, encontramos controles en Francia. En España non nos pararon nunca. En España eu encontrei algún control, sobre todo o viernes pola tarde, o viernes pasado pola tarde encontrei un control a salida de Bilbao hacia Castrurdiales. tres carriles de autovía que se convertían en dous, que se convertían en un, donde estaban ali os Air Channel deixando pasar a un coche, o sea, paraban a un coche de cada 4 ou 5. Pero tuve unha retención de hora e media, fácil. É o único control que vin e non me tocou parar. Falando que a xente de obra, quero dicir, sí que encontramos controles en Francia, sobre todo cando vamos de Irún a Endaya, de Endaya a Irún. Cando cruzamos a frontera, sempre hai unha parexa no puente, non no puente da autopista. No puente da autopista pois póñense no peaje a veces e tal, pero no do pueblo están sempre unha parexa de gendarmes. Entonces, para entrar a España non hai problemas, e para salir, para volver a Francia, como funciona en Francia é, na aplicación esta de radar COVID que hai en España, a aplicación francesa chamase Anticovid, e o que ten é pois creas unha declaración de responsabilidade personal cada vez que vas facer algún movimento. Dices, pois vou vou ir ás compras, ou vou facer un paseo de hasta 3 horas, como máximo 20 km de lonxe da casa, ou vou a traballar, ou vou ao médico, o que seña. E eso generache un código QR, e se te para o control, tú enseñaslle o móvil ca aplicación, e é o único que che piden. Non che piden ningún tipo de documentación, absolutamente nada. O sea, realmente fiarte da responsabilidade individual do cidadano. Un pouco. Exacto. Así están traballando en Francia. Bueno, en España po 24 parece que queren facer eso, pero sin ningún tipo de... Sin ter que facer controles nin aplicaciones, básicamente. Nada. Pois... É dicir, sí que conto ir para a casa porque, bueno, vendo o que tuve facendo o último mes, non hai ningún tipo de restricción. Efectiva non hai. O sea, hasta en Cantabria está cerrada a hostelería, nas estacións de servicio o restaurante da estación está aberto. Pregúntanche, eres camionero? Si eres camionero podes comer dentro, se non eres camionero, pois deixanche comer fora na terraza. Por que pode comer dentro os camioneros? Tenen menos riesgo de comer. Porque a xente ten que comer, é un servicio esencial. No. O transporte ten que funcionar. Ah, claro. Pois, aparte de poder legalmente ou normativamente ou que seña, como eu, a raíz de escutar en Twitter, porque claro, os estadounidenses ao final isto, pues, tenen un mes antes, non? Tenen as celebracións súas que son realmente de reunión coa familia, son máis acción de gracias que as navidades. Entonces a última semana de noviembre pues estaba cheo de xente dicindo, digamos, dando mensajes de, por lo menos o meu timeline de Twitter, dando mensajes de non vos reunades coa familia, as reunións familiares poden esperar, non contagiades ao abuelo nesta acción de gracias, que mentras é unha cousa externa que non te afecta, pois pensas tú, sí, claro, hai que ser razonables, un ano pois podes pasar sin acción de gracias, por favor, estadounidenses, portadevos ben e non matedes ao vosso abuelo. Pero despois empezas a pensar e dices, bueno, claro, pero eu dentro dun mes vou ir comer con meus pais. Non sei, a min a sensación que me deu foi de decir de repente, hostia, que responsable estou sendo eu. Pero... Claro, eso, eu realmente, bueno, neste sentido son un privilegiado porque antes de ir, ao fin de semana que fun,
Pois aquí en Francia podes facer un test de antígenos na farmacia, entonces vas e sabes que nese momento se eres negativo, pois que non eres que non transmites a enfermedade. E de todas formas, na Navidad xa falamos que van votar meus pais e eu, que meus abuelos non van vir este ano. Son xa maiores, xa pasan dos 80, entonces por precaución pois terán que cenar solos. Ainda que meu pai vai velos 5 veces ao día. O sea, a miña abuela operaron dunha catarata de cataratas nun ollo e vai por ali 5 veces ao día a botarlle gotas no ollo. Non para moito, vai ca mascarilla, todo o rollo, pero as gotas tenes que botar tamén, que tampouco é... Claro, cuidar a xente maior é unha... Quer dizer, é algo, unha das cousas que están contempladas na lei, que eso non pode deixar de facerse, claro. É a verdad que aínda non sei como vou facer, xa vos digo, aparte coincidiu, bueno, creo que algunha vez xa comentamos, ¿no? Pero bueno, a miña familia vive nas Pontes, e cadrou que esta semana ademais, pois as Pontes entrou, digamos, en nivel rojo, ¿no? Entón está ahora ten o cierre, bueno, está aislado o concello, digamos, salvo actividades esenciais, como decimos. Entonces a verdad que a xente entroulle un pouco, polo que, vamos, as miñas fuentes me din, en general no pueblo entrou un pouco medo, no? xusto ahora, nesta semana antes do puente, entonces, digamos, a xente empezou a interiorizar que é posible que desde logo as navidades van ser menos multitudinarias e que igual nas casas que se xuntaban dúas casas para xuntar unha comida de 10, pois o millón vai ser unha de 3 e outra de 7, cada unha na súa casa, como que digo. O sea que esa interiorización, a verdad que creo que seña como seña vai facer máis fácil as decisións para todo o mundo, ¿no? E dixera en palabras de Noé, pois cada un irá ver seus pais, como que di, pero non xuntarse moito entre os primos ou os tíos ou como fixera cada un, dame a sensación. Polo menos, xa vos digo, tal como a mí me toca nas Pontes, que creo que vaille cadrar a xente con medo no corpo, digamos. E logo, o que non vai haber seguramente non, o que non vai haber son as cañas de antes de Nochebuena, de xuntarse cos amigos esa tarde antes, nin salir despois da cena. A grabación do podcast tradicional do día 26 en Foz, non a vai haber tampouco. Sí. Sí, eso ten pinta, pero bueno, non sei como será porque... Podemos gravar telemáticamente. Non sei como será porque, volvendo ao meu caso seguramente hai outros moitos sitios, ¿no? Outros povos así un pouco pequenos que se non tuveron unha incidencia moi alta na segunda ola, pois o mellor están con un ánimo moi distinto, ¿no? Pero eu si teño a sensación de que é posible que a xente que vaya de fora, que veña de cidades máis donde, de alguma maneira, non sei vosotros, ¿no? Pero na Coruña dá a sensación de que xa levamos na segunda ola como meses e como que isto é un pouco a situación que hai, de alguma maneira hai que adaptarse, non podes deixar de hai que adaptarse de alguma maneira e temo que vai haber xente con ganas de, aínda así, tomar esas cañas, non? É dicir, temo, de alguma maneira, non? Que a xente das Pontes teño interiorizado porque ten o medo xusto ahora moi reciente, que nun caso no que na segunda ola xa houbo máis casos que na primeira, a xente empeza a saber, pois morreu o da casa que iba para o pantano, ou esas cousas, que a xente das Pontes, que vive nas Pontes, o teña un pouco co medo de verdade se controle, pero os que estén nunha situación un pouco máis que veñen desde fora, que sei, pois de cidades máis grandes normalmente, que xa interiorizaron que esta vida que nos tocou vivir, que si aproveiten para tomar os cafés. Ou incluso para ir tomar unhas copas despois de Nochebuena. De tomar as copas despois non creo que podan, porque eso sigo vai a estar cerrado. Xa, bueno, sí. Pero ou despois de Navidad, como que dice, hai algo aberto. Non o sei a verdad. Non sei, a mí chamou moita atención ontes foi vou aquí a facer como Virtue Signal Indesio, fun recoller unhas compras que fixera por internet á tienda
que me parece a cousa máis razonable. E paseille por diante a unha calle de bares e de restaurantes que hai aquí no meu barrio en Barcelona, e realmente estaban todas as terrazas cheas, pues, como se fora un ano normal e unhas circunstancias normales. Creo que si pode a xente vai non facer. Si vas a o que dices tú, alguén que viva en Lugo que non teña que ten todos os bares pechados desde fai pues, non sei, probablemente un mes, e que poida ir pasar o fin de ano, ponlle a Barreiros, non sei cal é a circunstancia en Barreiros, pero ou a Foz, e en Foz estén abertos, si están abertos a xente vai ir. Isto é como nos decían das autovías na escuela, que si as faz autovías de 5 carriles, pues 5 carriles que se chenchen. En Barreiros 0 casos nos últimos 14 días. En Foz 9. Bueno, máis ben referíame a como estaban os bares, de si estaban abertos ou non, etc. No, sí están, sí. Si están, hai o límite de horarios, que ese sí que é a nivel español, pero o resto nos concellos en Galicia que non teñen, digamos, dentro da graduación de concellos que fixeron que non están no nivel rojo, a hostelería está aberta. Ocio nocturno no, eses levan jodidos desde marzo, pero a hostelería está aberta. Volvendo un pouco ao inicio da conversación, si recordo, non é o teu tweet de Lelo, non? É que bueno, realmente acertado de alguma maneira, non? 15 días despois, non sei se está seguindo moito tamén de a xente que empeza a facer análisis de que tantos casos en Estados Unidos son causa precisamente do Thanksgiving, do Acción de Gracias. A verdade que eu non o seguí moito, pero sí que vin certas mencións ao asunto, non? Non sei como é de riguroso, pero sí dame curiosidade como será o conto despois das Navidades tamén por aquí. Sí. Bueno, eu despois das Navidades seguro que vai haber un aumento de casos porque ten pinta de que se vai abrir a mau e a xente vai querer facer todo normal, facelas todo normal el que buenamente se poda. Que chamou a atención unha cousa. Eu onte, mentre estaba acabando o informe de obra que teño que facer todas as semanas, puxenme de fondo aquí a sexta noche. Estaba dicindo un paisano es que vamos a tener la tercera ola antes de que con los ritmos que vamos a tener la tercera ola antes de que acabe diciembre. Dice, pero cando se acabou a segunda? Xa, que a mí naide me avisou de que se acabara a segunda. As olas están máis claras no mar, non? Cando che pasa unha e cando che pasa a outra, pero sí, isto de chamarlle olas aos picos non acaba de ser práctico de todo, non? Eu creo que a terceira ola vai se comer a segunda, non? Claro, a ver, eso igual é moi madricentrista o de terceira ola, porque ali tuveron un pico máis en noviembre que en diciembre, digamos. Entonces, igual o comentarista de ali e ali sí que podría haber unha distinción entre tal, pero é dicir, miras os números daqui do País Vasco ou de Galicia. Galicia non está tan mal, a verdad, vendo o resto de España en comparativas. Que metáfora chavalería que non fose unha ola entonces? As olas, máis ou menos, a idea é que son separadas, son individuales, entonces... E son periódicas. Entonces podes saber cando ven a seguinte. E sabes que che ven 7 grandes e 2 pequenas. Que nos valería entonces? Un pico montañoso. Que ao final é unha zona montañosa, non sabes moi ben cal é o pico bon da montaña, tú estás alto, chegas a un punto máis alto, este foi o pico, pero despois tampouco que baixes moito, non? Igual, gráficamente non é tan bon, pero unha boa treboada ou un bon terremoto ou algo deso
que non sabes cando che ven. Eso sería o método bon para acojonar a xente que deixase de tal, sería chamarlle circunogénesis explosivas. Sí. Non sei. É verdade que non estou seguindo últimamente moito os medios porque hai un pouco teño un pouco de fatiga de noticias de coronavirus realmente. O sea, dame pereza calquer noticia sobre o tema realmente. E xa non digamos de vacunas. Sí. Bueno, das vacunas, pois, oye, é unha que empecen a vacunar, pois é algo que abre bastante a esperanza da xente. Eso eu estaba traballando coa suposición tiña a suposición de que as vacunas duraría ou tardaría 2-3 anos, poñe que son super bons, tardan 2, e que eso sería todo rápido que sería, e que por tanto todas as noticias de que si la eficacia de la vacuna de Pfizer es del 96%, la eficacia de la vacuna Sputnik é do 95%, todo isto por un oído me entrou, por outro me salió, porque dixen de aquí a dentro de 2 anos que vaya a haber vacunas extendidas, dame igual a noticia que me podas dar ahora, pero dá a sensación de que dá a sensación de que vai salir antes a vacuna que este podcast editado. Efectivamente, eso un pouco. Mañá empezan a vacunar no Reino Unido. Bueno, pero é que mañá empeza Eloi a Lunes editar 7, este por podcast. Cierto, Eloi, felicidades anticipadas, Eloi. Gracias. Será recordado. Se a vacuna vai ben ou mal, será unha data recordada no Reino Unido. Sí, pois nada, das vacunas bueno, invertéronse moitos medios, houve unha carreira, o sea, prácticamente toda a ciencia no 2020 se dedicou solo a un tema. Entonces, entre eso, bueno, non sei se sabedes un pouco como vai o da vacuna, sobre todo o da de Moderna, que é a máis novedosa. É unha técnica que inventaron, que non ten nada que ver con como funcionaban as vacunas as existentes antes. Que é, pues, usar a información genética do propio virus, aislala, coller, pues, unhas órdenes, meterllas ás células humanas e que as células empecen a producir as proteínas da carcasa do virus, pero só a carcasa vacía. Eso pues, reprodúcese dentro do corpo, as células libéranas e os anticorpos reaccionan contra elas. Entón, se entra ao corpo o virus de verdad, reconóceno enseguida. Entón, eso vai traballar así. Normalmente as vacunas pues, eran coller o virus e intentar desactivalo. Exacto. E utilizar eso como... Isto é terapia génica pura e dura. Chamanlle vacuna, pero é outra cousa. Bueno, ao final é a mesma base das vacunas. Como xa vos dixen antes, eu estuve totalmente desconectado do asunto porque me daba un pouco de pereza en parte polo que di Noé, ¿no? Porque estaba eu, de alguma maneira, descontando que estas son noticias para tranquilizar a población de alguma maneira ou tranquilizar ou animar a inversores, contentar a bolsa, bueno, sí, porque a bolsa ese e ciclo a sí xente que estuvera pagándolle por adiantado a Pfizer, Moderna ou quen fora. Ese ciclo sí como moi claramente hai un comunicado de prensa, porque ao final eran comunicados de prensa, ni siquiera era que publicasen papers, hai un comunicado de prensa, suben as accións unha barbaridade, unha nova oleada de subida de accións ou un novo pico ou unha ciclogénesis explosiva no precio das accións de Pfizer. Os 2 días cando empeza a baixar a tormenta, sube a de Moderna, que además parecía que estaban como medio escalonados adrede, producese o mismo, bueno, tuvemos esa semana de supoño que repartir dividendos ou cumprir objetivos ou algo polo estilo, e a la siguiente. Non sei. Claro, a min, entonces eso dame un pouco de... Entonces ao final estuve desconectado e nin sequera sabía, por exemplo, isto que nos estabas aquí contando, Rama. Nin, por exemplo, isto que me dis do Reino Unido, cal é a que van a empezar a ali poñer? A de Pfizer? A de Pfizer, sí. A de 80/0. Que espero que a metan un pouco no microondas antes de inyectar ya a xente, que si no... Sí.
Sí, polo do esa que ten que estar mantida non sei se menos 70 ou Sí, é esa. Pois, bueno, de todas formas, aínda que empecen agora a poñerse vacunas, daqui a que se normalice a situación tamén vai pasar bastante. Non vai ser, agora estamos vacunados os vellos dos asilos, venga, festa. Non. O sea, ten que haber unha población bastante grande vacunada para poder facer vida normal. Eso é o que vai poñer digamos, nos protocolos de vacunación, pero tú é moi difícil de predecir, a verdad, pero xa digo, casi prefiro estar desconectado eu para non especular, pero isto que me contas a min dame a sensación de que ao final o xeral da población anímanos a decir, pues, Xa é fiesta. vacuna. Vía libre. Xa é vacuna, fiesta. E non digamos xa os primeiros que vacunen. Eu non sei hasta que punto estamos sendo pesimistas coa xente. Pode ser. É injustamente pesimistas. Hai un compañeiro meu do traballo que sempre di under promise, over deliver. Quedoume un pouco como... O sea, gústame a actitud. De feito, botanme bronca no traballo cando repito xa estás outra vez, Eloi, non calarás co under promise, over deliver, non? Que nin sequera se me corría a min. Pero un pouco de optimismo. E non falo do traballo, non estou falando do das vacunas, non? Pero bueno, non sei. Hoxe, mentre limpiaba un pouco, estaba escoitando algún capítulo de La Vida Moderna e estaban falando que é Broncano e Ignatius. Bueno, Ignatius está agora confinado, co virus na casa. Estaban os outros falando de, bueno, que agora que cando empezan as vacunas, que cando sería a próxima... cando poderían volver a actuar con público en directo e tal. Non, vamos, decían que eso que para 2022. Non especulaban con que fora o ano que ven. Pois no, pero mira, que claro, é moi difícil, é todo especular, pero é unha das cousas que últimamente estou vendo así, pois de vez en cando se pillamos alguén que nos dá curiosidade, pois vemos a Resistencia, por exemplo, ¿no? Mira que modernos somos. Ali dá a sensación de unha actuación con público. Porque vale, sí, paga Movistar, despois emítese e despois sale en YouTube, pero realmente vendo aquilo non sei porque non outra xente, digamos, de outra maneira o vai poder facer, non o vai poder facer. Sí, e aparte outra cousa é que a que Ignatius e Broncano valles de puta madre tal como está. Se non ten maior... Sí. Non é que non teñan maior incentivo de empezar a facer actuacións en público, pero bueno, xa lles vai ben como están. Poden aguantar meses máis ou un ano máis, pero porque son precisamente os tres que lles vai ben. Aquí na Coruña deuse un caso curioso respecto a estas actuacións con público, ¿no? Que non é ti non sei se seguirías, pero eu creo que con Noé xa falei, con Rame xa falei offline do asunto, ¿no? Que no plan de reactivación económica da Coruña, que chaman Presco, pois ten distintas iniciativas de alguma maneira, ¿no? Algúnas son bonos de desconto para o comercio local e outras son plan de reactivación tamén cultural, que din, ¿no? E basicamente o que están facendo os fines de semana son actuacións ao aire libre, nas que sí, poñen unha cinta ali tipo de terciopelo, unhas sillas de plástico, ¿no? Para que o aforo seña limitado, pero o que fai todo o mundo é estar fora da cinta, lógicamente, porque ao aire libre escoitase ben, e nun momento de solo podes estar con convivientes, ou solo podías estar hasta ahora con convivientes, pero despois chegaba a policía a dispersar a manifestación, realmente. Entón era un pouco curioso porque, claro, é reunión de convivientes, pero non convivientes, para reactivar a actividade, pero despois ven a policía a dispersar o evento. É unha cousa un pouco curiosa, que hasta, pues, seguramente, pues, bueno, o noso grupo pues, fixos un pouco de broma co tema, pero entendería que se fixera tamén bromas moito por aí, non? Pero bueno, é verdade que fun ver un par deles, ¿no? Solamente con convivientes neste caso, e, bueno, con un conviviente.
Nada, pues bueno, pues, ao final había de alguma maneira había bastante foro e notábase que a xente pues eso aproveitaba para falar esas cousas, pero bueno, eu que sei, tampouco como para vir dispararlle a xente. Nos casos que fun eu non vin non policía. creo que se disparara a naide, pero bueno. No, eso é. Sí. Nos casos que vin eu non veu policía despois a dispersar, pero sí oín de algún caso de que sí que fora, ¿no? Así de primeira man con amigos nosos. Sí. Fuches entonces aos conciertos máis floxos, De feito fun a un que me cadrou por aí que non me acordo nin como se chamaba, e outro era un espectáculo de improvisación así, bueno, a temática era un pouco de medo, como quen di, pero era así toda improvisación, ¿no? Preguntaba yo ao público, dime un objeto, dime unha profesión, non sei que, despois inventaban ali un pouco en directo unha historia de medo tipo detectivesca, tipo Cluedo, tipo Knives Out. Ostras, de repente coas dúas últimas referencias apeteceume moito máis. E coa cousa de medo e outra Knives Out. Bueno, podes buscar se queres seguramente non era a primeira vez que o facían, podes intentar seguir a Izquierdo Sisters, teño a sensación de que non era a primeira vez que o facían, ¿no? Entonces podelas por se che cadra, pero bueno, tampouco foi nada do outro mundo, ¿no? Eu non sei se fostes alguna vez un espectáculo de improvisación. Eu era moi fan de cando vivía en Madrid un que lle chaman Jamming, que era, o sea, fun como 3 ou 4 veces e cada vez foi como a primeira realmente. Sigo, digamos, cando me toque volver a Madrid, intentarei que seña dos primeiros, se poda, intentarei outra vez que seña dos primeiros planes de ocio ou espectáculos culturales que vaya, verdad, porque moi ben. E isto diría que non estaba ao nivel, pero bueno, pasa só. Vosotros estades facendo esa lista de deseos de cando se poida irei a tal ou cual sitio, cando se poida iremos a comer a tal ou cual restaurante? Eu teño as entradas do Resu 2020 que se celebrará cando se celebre, pero son as do Resu 2020, aí están, o 15º aniversario. Eu teño as do Son do Camiño 2020 tamén, que non pedín, que había opción de pedir que chas devolveran ou de para cando toque. Teño esas e teño as do Porta América. Ibas ter un brao ben, joder, ben cheo de actividades. E agora que penso, tiña tamén as de, non me acordo como me chamaban, pero basicamente iba a ver a Foo Fighters en Lisboa. Esas non me acordo se nos devolveron os calzos. Esa tamén, no, estamos esperando. Esa tamén estamos esperando. Polo menos, sí. Non me acordaba de Foo Fighters. Sí, realmente, evidentemente non houbo nada, pero tiña un fin de semana moi movidito, porque era jueves Son do Camiño, viernes Son do Camiño, sábado Son do Camiño, aínda non tiña claro se era alza directo desde Santiago a Lisboa, o sábado pola noite e o domingo pola noite Foo Fighters. Carai, oye. Pero quedou en nada, lógicamente. Quedou en nada, sí. Eu non é ningún así plan cultural, pero tamén unha cousa que tiña, eu dixe, voulles contar esta historia aquí tamén aos rapaces, se queredes. Unha das cousas que bueno, todos realmente desde o punto de vista de ocio, pues todo este verán foi un pouco diferente, claramente, ¿no? E bueno, de feito, unha das cousas que fixen bastante foi un pouco, ou máis que outras veces, foi coller o coche e ir fin de semana por aquí, por Galicia, digamos, a distancia de unha hora e media, 2 horas de coche, quedarse ou non, estas cousas, e volver, como a quen di, non? Non digo só o Brao, pero senón parte do otoño, mentres non houbo cerre perimetral. É unha das cousas que estuven facendo, ou convertiuse nun pequeno proxecto, deses con nombre con carpetiña no ordenador, que todo eso empezou así a historia, a primeira historia que contamos no podcast, ¿no? Entonces, vamos a cumplir entonces a tradición do podcast de que tú nos digas o nombre da carpetilla e nosotros intentemos adivinar de que pode ir. Se me dades un segundo, vou no mirar. Por si a audiencia non escoitou o primeiro capítulo,
empezamos falando, creo que casi o primeiro tema, ¿no? De que falamos de cando lle estábamos poñendo nombre ao podcast, empezamos a falar de como lle poñemos o nombre, e eu contaba a miña experiencia un pouco de que sempre que intento así calquera parvada no meu ordenador, pois fago unha carpetiña e vou metendo ali os estes, ou o traballo, ou a proba que faga, ou organizo, as miñas notas, etc, etc, ¿no? E solo poñer así un nombre, como quen di, gracioso ou medio en código de alguma maneira, ou, bueno, non sei, para acordar, unha parvada máis, ¿no? E aquel día comentamos e soltei un par de proxectos, entonces ahora vou vos contar, se queredes, o outro, seguindo a tradición, como digo, a carpeta chámase Corcho Virtual. Corcho virtual. Corcho virtual. Hostia. Vale. Teño que dicir que o proxecto empezou nunha cousa que é o que vos estou preguntando, pero despois vou vos contar un pouco a que creceu, que era o que vos iba a contar agora, que está relacionado con este pasatiempo de confinamiento, no que acabou sendo, pero eso, como ao final acabei metendo todo na mesma carpeta, ¿no? Entonces empezou dúas cousas distintas, empezou nunha cousa e acabou nesta outra, pero só tedes que o nombre corresponde ao primeiro. Vale. Corcho Virtual. Eu opino que é unha carpeta na cual faz listas de cousas que che apetecería facer probablemente, de sitios aos que che gustaría ir, entonces cando tes un fin de semana pois vas á carpeta esa e miras a ver que vamos a mirar na lista de posibles destinos aos que podíamos ir, a ver cal nos apetece. Entonces colledes e decides, hostias, pois vamos a Melide, por exemplo. Rama, tes ideas? Eu estou en blanco, totalmente. Pois vou dicir, non é caliente. Van por aí os tiros. Pero non exactamente aí va como lista de pendientes, sino en todo o contrario. Vai como un pouco de histórico, de alguma maneira, ¿no? Entonces, non sei se vistes algunha vez, pero hai como, eu creo que igual non son nin de corcho, pero sí que teño a sensación que hai xente que ten mapiñas como de corcho para ir poñendo chinchetas. Correcto. Sí. Entonces, que bueno, non xa vos digo, eu nunca tuve ningún, pero a idea empezou eso de facer, vamos a por que non facemos un sitio dos sitios aos que fomos, imos marcando e queda aí como un recordo bonito de parella, en este caso, ¿no? Dixen, espera un momento. Entonces, intentei non facer como quen di de directamente virtual, ¿no? Virtual no sentido de digital, en vez de telo físicamente, porque a verdade que non son nada manitas, entonces non teño ningún sitio para colgar na casa que seña medio decente. Entonces, antes de dicir, a ver, vou conseguir un sitio para colgar, empecé a argallar con isto, ¿no? Igual, noutras veces creo que vos contei que eu son moi fan do OpenStreetMaps, entonces empecé a cacharrear con iso, vale? Cacharrear como poder facer eso, e cal é o formato, bueno, é moi fácil, a realidade é que é moi fácil, con formato de GPX podes ir guardando estas cousas e, vamos, basicamente conseguín que funcionase nun programa open source do ordenador e tamén na aplicación do móvil, é moi fácil intercambiar dun en outro, ¿no? Entonces, demo confianza de que isto está aí, como quen di, pa sempre. Dentro de 10 anos vas a topar aplicacións ou programas que lean ese GPX de favoritos de estuve aquí e unhas poucas notas. Así é un pouco como empezou, entón estuve probando de estar argallando con eso. Ese foi o corcho virtual de alguma maneira, ¿no? Que tampouco é nada moi aló. Surgiu esta outra idea que os voy a contar, que é un pouco entretenimento de confinamiento, e quedou como proxecto de a ver, algún día se darei feito isto. Non sei se conocedes, pero hai unha cosa que se chama Catálogo Galego de Árboles Enlleiros. Non sei se conocedes. Non. Pero basicamente é como, pois eso, pois é un catálogo, é un PDF que está na página da Consellería de Medio Rural, seguramente, ou non sei de calé, non? E basicamente pois hai este espécimen ou este exemplar de árbol en tal sitio que ten 200 anos, este concello, ou na plaza, ou tense este sábese que estaba ali cando se facía o mercado do pueblo, que se sabe que se facía na Edad Media, ou isto que o trouxeron o eucalipto máis grande de España, ou estas cosas, ¿no? Entonces, basicamente hai ese catálogo, ¿no? O abuelo de Chavín. Como eso, o de Chavín, por exemplo, ¿no? Entonces, a primeira vez que, non me acordo
como caín nel, pero fun á web e vin un PDF moi incómodo das listas de tal, ¿no? Pero, se buceas un pouco máis na páxina, acabei con un fichero XML que fun capaz de transformar en GPS e acabou metido na mesma aplicación do Google do Street Maps, do Google no, do Street Maps, do OpenStreetMaps, na que tiña xa o corcho virtual. Entón, ahora mismo, cando abro o meu móvil, hai unha lista de os árboles como se foran pequenos Pokémon que hai que atrapar. Digamos, pois, como que di, pois teño toda a vida para atrapalos, como que di, ¿no? Porque seguramente vai a morrer eu antes que eles. Entón, basicamente, durante todos eses fines de semana que íbamos a hacer, pois, se había algún cerca, pois iba ali a atrapalo como se fose Pokémon GO. Pero a realidade é que quedou así como dicir, pois mira, pois teño moito tempo, haiche moitos, xa haberá un pouco tempo, ¿no? Está aí permanentemente, se abre a aplicación, hai os que están cerca, os que están lonxe, según este cerca. O malo, despois foi que cortaron o meu entretenimiento porque cortaron o cierre, puxeron o cierre perimetral na Coruña. Se estás falando de árboles, deixa de decir cortar o... Sí. Sí, a verdad que talaron as miñas as esperanzas. Directamente, ¿no? Sí. E podaronche as ganas de ir ver árboles, sí. Na Coruña, basicamente, realmente, na zona na que estou agora, pois hai moi pouquiños. E vense, como os que están na Coruña, pois vense no centro nun momento, realmente. E entonces non hai moito entretenimiento. Pero bueno, e nada, ese foi o conto. Además, aí houve outra cousa que me quitou un pouco a ilusión. A ilusión non, pero fíxome darme conta de que era un pouco máis difícil do que eu pensaba, porque un dos que están aquí na zona da Coruña, pois claro, eu tiña aí vexo no mapa, e dixo, pois bueno, pois vou ali co coche. Pero claro, cando cheguei, deime conta de que un deles está dentro do Pazo de Vilaboa, que é un sitio que non está aberto ao público. E dixen, ai carallo, isto vai pasar con moitos, que estén dentro de pazos, non vai ser unha cousa tan fácil non é como simplemente chegar ali, non? Hai que chegar ali no momento correcto, ou teñenche que invitar a unha boda para poder ver o árbol. O cal, entón, fai que seña un pouco un proxecto un pouco máis complicado. Entonces, pero bueno, os da Coruña que xa fuches a ver, o sea, estaban en zona pública ou aparte de se encontrarche máis en... Mira, dígovos, realmente hai como dous catálogos, porque hai un de ejemplares de árboles e outro de formacións, ¿no? Entón, como grupos de árboles, ainda que individualmente ningún deles seña senlleiro. Eloi, mentras falabas antes, escoitaste de me teclear, eu xa teño o PDF diante, porque me entrou a curiosidade. Que déixame que repase. No centro urbano da Coruña hai na oficina da policía, que está aí entre a zona de Bella, Monte Alto. Está dentro. Da policía está Monte Alto? A policía non está ao lado dos cantos? Policía local. Non. Sí, a policía está nos cantóns. Vale, sí, xa sei onde DNI, estas cousas. Pero logo, ali ao lado da rúa Orillamar, pois hai, oficialmente non sei cal é o nombre, a xefatura da Policía Local da Coruña. Ali dentro, pois hai un Metrosideros Excelsa que está ali dentro. Vese desde fora. Pero claro, ese exemplo tamén hai en outros sitios que típicamente serán árboles altos, estas cousas, ou grandes, que se veñan desde fora do recinto. Pero, por exemplo, o do Pazo de Vilaboa eu non o consegui identificar. Tampouco é que eu seña botánico ni nada disso. Sabes? Non distingo eu todo. De alguma maneira pretendo aprender, de alguma maneira con todo isto, ¿no? Pero neste caso este vese. Despois hai... Perdona, antes de tal, é que é unha tontería, pero Metrosidero, Javier, estamos de acordo, nombre perfecto para un tren de laminación. Xa está, continúa, Eloi. Despois explicádesme porque sona tamén como
como isto. Despois, no xardín de San Carlos... Sona máis industrial que árbol, vaya. É simplemente por eso. Claro, de sidero. Sí. Sí. É verdade. Pois decía, no xardín de San Carlos hai unhos olmos do xardín de San Carlos, que tampouco, eses aínda nos fun ver porque tamén o día que fun estaba pechado o jardín de San Carlos, non sei, que creo que están facendo obras por ali dentro. E despois hai nos xardíns de Méndez Núñez, no xardín de Méndez Núñez hai Palmeiral Canario. Sí, o Palmeiral Canario dos xardíns de Méndez Núñez. Que ese funos ver, pero tampouco vos creades que identifico, se agora teño que volver a identificar o Palmeiral Canario, que o son capaz de identificar. Pero bueno, esa foi... E bueno, tamén intentei ir ver, ou bueno, vin algún deles dos que están en Oleiros, ahora xa non, pero algún quedoume a medias, non se pode ver. Está dentro do Pazo de Meirás hai outro. O sea, hai uns cuantos aquí pola zona que o mismo do Pazo de Vilaboa. Hai uns cuantos por aquí que están accesibles, pero non hai tantos. Estou me rindo porque bueno, teño o PDF diante ou como no, localismo absoluto, o primeiro que fixen foi ver cales hai en Foz. En Foz hai un eucalipto senlleiro, eucalipto da casa de Reimunde. Reimunde foi profesor meu de galego e ademais é o presidente da patronal de plantacións de árboles da Mariña, basicamente. É o presidente dos eucalipteiros da Mariña. E ten aí un ben senlleiro, non? E ten aí un, claro, porque xa lle ven da casa de toda a vida. Hai moitos eucaliptos senlleiros, Sí. Hai uns cuantos. Porque cal é o criterio para que Tenen que ser antiguos ou só valen con que señan grandes? Pois a verdad que, polo que eu teño visto, non sei exactamente cal é o criterio, pero sei cal é un pouco o protocolo. O protocolo é basicamente calquera pode facer unha solicitude e despois, pois, non sei que comité, nin sei por que está formado, pois, da Consellería, imagino que a de Medio Rural, pero a verdad que non teño claro o organismo este como funciona. Basicamente sométeo a deliberación e entran ou salen, non? Por exemplo, coincidiume que fun ver nun destes viaxeciños, pois fun por Cebreiro, por o Concello de Cervantes e por aí, pasamos por un sitio que había uns que saliran fai pouco bueno, saliron porque morrera o árbol, non me acordo como fora, pero como que lle caera un rayo fai uns anos e basicamente pues bueno, pues que estaban mirando de salvalo esas cousas, pero non creo que ao final non o salvaron, basicamente pues como que non está pero creo que tamén poden salir do catálogo se non cumplen, se non están en bo estado ou se pasan a estar en estado ou se están enfermos, esas cousas, ou se perden un pouco o criterio estético, creo que tamén os botan fora. Mira, no Pazo de Meirás hai un. Sí, eso comentaba, no Pazo de Meirás hai un, queda fora do meu radio de acción ahora mismo. Nada, ese é un das ideas que bueno, que estuve facendo, a verdad, unha tontería desa, pero como iba na temática, creo, empezou aí como unha carpetiña desas e iba co temática confinamiento, por suposto, que tamén nestes días que tal. Nada, incluso se non tedes máis historias, como vos decía, indo a parte esta de criterio estético que vos decía, teño vos un pequeno sonanme campanas moi pequeniño que incluso enlaza xa a sección de que o que nos fixo feliz últimamente. Enlaza todo. Isto non sabíamos cando gravábamos, pero sabémoslo cando editamos. Nada original está en Podgalego. podgalego.agora.gal. Indo a parte de as cousas que nos puxeron contentos últimamente, non? Pois houbo un pouco de casualidade, non? Pero acabei vendo últimamente isto que lle chaman biopics. Que non sei exactamente moi ben cal é a definición, pero son como películas pseudodocumentales
que están centrados un pouco na biografía dunha persona. Que é Biographical Picture. Literalmente. Entonces, co tema un pouco de que eso de mezclan un pouco a ficción coa realidade, non tómanse un pouco licencias, dá a sensación de que o público nunca queda contento de todo polas licencias que se toman, non? Sí. É un género un pouco dado moito para a polémica, non? Non sei que opinades. Sí. Despois, pues mira, esta semana no podcast este de The Guardian de polas mañás que escoito, falaron sobre, bueno, entrevistaron a unha biógrafa de Lady Di, porque están salindo agora na serie esta de Netflix de The Queen, The Crown, sí. Perdón. Sí. Pues está salindo a época de Lady Di e de Margaret Thatcher, que Thatcher é a actriz de Gillian Anderson, fai de Margaret Thatcher. Sí. Bueno, a verdade que tiña moitas ganas a serie, pero non saco tempo. Pues saliron dicindo, pues eso, que hai moitas que se toma demasiadas licencias, que a xente nova vai empezar a pensar que a Thatcher iba todos os días a tomar o té ca reina ali na súa habitación e tal, e que deberán de ser un pouco máis rigurosos. Básicamente foi unha persona queixándose todo o capítulo. É que eu non vin aínda The Crown, non? Nin vi nun capítulo, pero sí que é verdad que levo unhas semanas, xa sabedes tamén que unha das cousas que pasa o tempo é mirando os trending topics da Wikipedia. Levo unhas semanas sabendo subidas de... No, muitísimo má. Leva 2 ou 3 semanas e que aparte copan os tops da Wikipedia anglosajona, a española e a galega, pero está copada, non digo por Lady Di, de Thatcher. De Thatcher, de a irmá da reina, o marido da reina, de Carlos de Inglaterra. É dicir, de 15 ou 20, non é raro que 6 ou 7 van cambiando, que estén ali nos trending topics todos. Claro, dependendo do capítulo da semana, si se dá máis bolilla a un personaje ou a outro. Seguramente, pero sí, levan no top como 2-3 semanas. Non sei se que empezou unha temporada nova ou algo así. Como? Bueno, non van semanales. Colgáronos todos á vez. Ah, claro, colgaron todos a vez, pero dunha temporada nova, entendo, non? Sí, dunha temporada nova. Pois eu creo que desde que a colgaron debeu empezar eso a subir nos trending, non? Que eu non caín de primeiras que pasou, pero sí aquí miña parella sí que sabía cal era o... Non porque a vexa ela, pero porque vira algunha temporada anterior, etcétera, ¿no? Entonces, igual tamén a raíz deso, ainda que non me puxen a vela, sí que vin algunha destes días, ¿no? A primeira que vin foi a de Freddie Mercury, coa película de Rami Malek, ¿vale? Que a verdad que pareceume super entretenida a película. Sí, esa fora vela ao cine. A verdad que como película estaba moi ben. A verdad que como película está moi ben. Por suposto, despois acaba a película, no, pois vas chequear un pouco, bueno, eu polo menos o que fomos facer foi mirar a Wikipedia a ver que pasaba, no? Menos mal que faz despois de que acaba a película, non durante a película. Claro, neste caso é verdad, neste caso esperas, no? Esperamos ao final e tal e cual, e vas ver, e é verdad que pois ao final pois entendes certa parte das críticas, no? Encima cando hai certos temas sin... Supoño que tamén é un género no que se permiten spoilers, no? De alguma maneira, no? Porque un pouco a vida da xente que xa ocorreu e que o que quixera podera ir velas, no? Pero sí que entendo pois certas polémicas, como se tratan certos temas que son o que podían ser medio tabú na época, ou que foron o que digan, isto foi máis importante na vida del do que o estás expoñendo aquí, no? Entonces, bueno, sí que pareceunos interesante, xa seguimos co tema, no? Fomos ver tamén Dallas Buyers Club, que hasta fai non moito non sabía que era sobre unha historia tamén real. Non sei se vistes esta película. Vosotros? Sí que a vi, sí. Tú non a vi? Non a vi, pero... Conocedes a historia subyacente? Non a conozco.
Non a conocía Non me anteriormente. informei máis alá do que contou McConaughey. Bueno, a min sorprendeume moito, e a verdade, sobre todo, xa cando estabas vendo a peli, no, pues, a peli titúlase, sen facer moito spoiler, Dallas Buyers Club. Entonces, unha das cousas que me sorprendeu é que na propia peli falan como que non é un club único, sino que era unha cousa que estaba pasando noutras ciudades, noutros sitios de América, no? Entonces, de alguma maneira xa che está contando a película, ainda que non saibas nada previamente, de que ou indícache que como un fenómeno que poido haber, no? Bueno, é verdad que despois a película moitas partes están moi centradas no propio personaje. Que un pouco a historia da película, Eloi, porque tampouco non me estou enterando de nada. Bueno, pues vou facer un pouco de spoiler. A película está basada pues, na vida un pouco deste personaje, creo que se chama Ron Woodruff ou algo así, que é unha persona de Dallas ou de Texas, que queda claramente que é o estado de Texas. E o home diagnosticanlle que ten bueno, diagnostican como seropositivo nos anos 80 ou por aí, e danlle 30 días de vida. O home, pues, reacciona como reacciona, pasa por distintas fases de alguma maneira, pero todo eso é nunha época no que empezaban a verse os primeiros tratamentos experimentales, ¿no? En concreto, a película centrase nunha que estaba en estudio aquel momento que chaman o AZT. O home non lle senta ben e tal e cual, empeza a facer un pouco a guerra pola súa conta, entonces empeza a conseguir un pouco outros tratamentos experimentales, outras drogas de maneira ilegal ou alegal, vale? Entonces ese é un pouco en primeiro empeza para él, pero logo fai como un club, que é o Dallas Buyers Club, vale? E como vos dicía antes, pues conta ou menciónase, insinúase como non é o único club dese estilo, non é o único club dese estilo donde a xente pues, conseguía de maneira medio legal ou alegal ou ilegal totalmente, xa non sei os detalles, esas drogas ou experimentales ou tratamientos, etc. Vale? Comentan todo un pouco na época como a Food and Drug Administration, a agencia esta, a FDA, como FDA, pues como de alguma maneira pues, é quen ten que autorizar os tratamentos, como certos cambios de legislación que afectaban pues, o funcionamento destes clubs, como a policía, bueno, neste caso a policía tampouco ten un papel moi grande nesta película, pero ves un pouco como interactúa con el, todo eso, ¿no? Unha vez máis, pues, bueno, tamén acaba a película dá moito esta película para ir mirar canto era de preciso ou canto non. Tamén me gustou moito, a verdad, creo que menos entretenida de alguma maneira, unha película con outro tono claramente tamén, por moito que además toque ainda que toque tamén un pouco os temas que lógicamente sabemos que están na vida de Freddie Mercury, o tono é un pouco distinto, non? Pero bueno, tamén é moi ben, en calquer caso tamén super ben actuada tamén por os actores, vamos, sin ser eu experto de nada, pues creeste todo en general de Matthew McConaughey e de Jared Leto tamén, que tamén vos teño que dicir, tamén pasei un cacho mirando a vida de Jared Leto, porque a verdade que o home é unha persona ben curiosa e aparte o cabrón mantense joven como se tuvese 20 anos o home. E ten unha secta, non? Agora, últimamente. Esa non a sabía. Eu o que sei de él, que non é gran cousa, que cada vez que se lle ve unha foto que se lle fai viral unha foto en Twitter ou algo polo estilo, está él cunha túnica disfrazado esencialmente de Jesucristo guapo, porque guapo sí. Rodeado de acólitos vestidos todos de blanco. Non sei se hai algún tipo de secta irónica posmo barra coro como a Polyphonic Spree, pero ten unha pinta de seta que non pode con ela. Non sei moi ben de que vai. Organiza campamentos de verano ou algo así. Cheguei a que o home, a verdade que métese moito nos seus papeles para preparar o papel, deixa como toda a vida de lado, mentras fai isto.
que, pues, además, é músico, é artista de distintos tipos, esas cousas, e en general, pues, o home actúa ben, ¿no? Además de ser guapo, como se suele decir. Entón tamén pasamos un cacho ali mirando na Wikipedia despois a súa vida. Pero bueno, unha vez máis, a min tamén me gustou. E a terceira película que vin estes días tamén, que é Biopic, é na que os quero facer a pregunta a ver se recordades ou a ver que recordades dun tema asociado. É a película que se chama Yo, Tonya, Tonya, que va da patinadora Tonya Harding. Que non sei se vistes esta película. Esa non la vi, pero conozco máis a historia que a de Dallas Buyers Club. Conocedes a historia. E así, a pregunta que vos fago é: eu non conocía de nada a historia, pero, lógicamente, a pouco que ves a película, a min ao que me recordou a un episodio de Radiolab que non sei se recordades. Correcto, sobre a patinadora que facía volteretas e que era como moito máis gimnástica que bailarina, digamos, ou gimnasta que bailarina, e que lle daban puntuacións consistentemente inferiores ao mérito deportivo, digamos, do que estaban facendo, porque non cumplía os cánones do deporte, non? Sí. Non me acordo realmente. Era unha crítica de que os méritos deportivos vamos, que ao ser un deporte no que interveñen os jueces é moito, pois, o criterio artístico de cada un, pois, que lle estaban vamos, ela era un portento físico comparada cas demais, podía facer un salto que as demais non podían facer, e ese salto estaba prohibido, porque decían que era demasiado peligroso para facelo nos Juegos Olímpicos ou unha cousa así. Estou confundido, ou tamén había unha historia de que era negra e gran parte do capítulo decían que era racismo institucionalizado, digamos, de decir, non cumple os cánones de belleza, porque o canon de belleza que te imaginas de unha patinadora é blanca, delgada, etcétera, etcétera, e esta é unha muller negra atlética e da raza equivocada. Sí, non te olvidas para nada e mencionase directamente o racismo como un tema posible, debátese canto hai de racismo neste tema, non? A verdade que acordádesvos moi ben. Eu volvín a escoitar despois de ver a película, volvín a escoitar o episodio, e unha vez máis ler os artículos da Wikipedia. Eu cando escoitei o episodio non vira a película, nin conocía a Tonya Harding. O episodio é do ano 2016 e a película creo que é do 2018. E o que non recordaba, entonces, lógicamente non recordaba para nada que no episodio xa se menciona tamén o caso de Tonya Harding. Non se menciona a Tonya Harding, sino que pregúntanlle a Tonya Harding que opina de Surya Bonalí. Pero mencionan como... Claro, imagino, despois de ver a película, que todo o mundo conoce a Tonya Harding en Estados Unidos. Sí, eu creo que o caso é ese... Eu creo que desde o caso xa se fixo unha celebrity. Claro, sí. Non só o rei da película. En Estados Unidos era moi recordado. Hai moitas referencias. E unha cousa que non me deu tempo a ver, e que tamén é que hai un episodio de Seinfeld no que fan unha referencia ao incidente que fixo famosa a Tonya Harding, vale, que unha vez máis, non sei se vale a pena facer o spoiler ou non, ou se o sabedes. Supoño que merece a pena que o comentes, pero digo que o faigas tú porque eu teño referencias de pasada e tampouco sei exactamente. Conta un pouco como se conta na película, ¿no? A película, pues, é unha vez máis, é un biopic de Tonya Harding. Tonya Harding, pues, é unha patinadora que na línea do que como ben contastes sufriu Surya Bonalí, pois desde pequena pois non foi unha patinadora a que os jueces apreciasen moito, vale? Porque pois non cumplía certos cánones de delicadeza ou de estética. Neste caso... Porque era unha redneck. Neste caso porque era unha redneck, que non sei moi ben como definilo, pero bueno, digamos era pois de... non sei como dicilo, pero non cumplía ese criterio de levar vestidos delicados. Básicamente. Sí. Exacto. O de América do Sur, a propia nena contan a historia de cando era pequena, de que para
dicían que non levas un abrigo bonito de piel cando vas a entrar ao isto, no? Isto falamos de competicións infantiles que lle dicían isto, e a nena o que vai cazar coellos co seu pai, ela mesma, coa escopeta con 7 anos, ou os que tuvera naquel momento, e fai a chaqueta coas pieles de coello que despellejan ali entre seu pai e ela, no? Entonces eso, digamos, eso non entraba un pouco no canon, no? Entonces era tal cual, tal como bien, era tal cual a historia de Surya Bonali, pero con, digamos, o motivo de non encaixar era distinto, basicamente, no? Entonces era un pouco a historia. Ela fíxose famosa sobre todo porque despois, cando está digamos, no ano 94, nos Juegos Olímpicos de Lillehammer, que bueno, Xogos Olímpicos de Inverno, además coincide que foron os primeiros que se fixeron con 2 anos de diferencia respecto aos anteriores para non coincidir cos de verán. Anda. ¿Vale? Entonces, como que ela non lle foi ben nos de 92, entonces xa como que, bueno, na película conta un pouco como que xa contaba deixalo, pero surgillo esta oportunidade. Mira, tes esta ventana de oportunidade porque este ano vas a facer no 94. Bueno, a cuestión é que no 94 unha das competidoras americanas, Nancy Kerrigan, resulta que agrédena nunha rodilla e resulta que o marido de Tonya Harding estaba involucrado. Vale? Todo o tema de como está involucrado, deixámoslo para que veixades a película, porque realmente é increíble o lamentable do asunto, é o que sorprende. A película non me gustou tanto, pero realmente consta unha historia que é de decir, non me podo creer que a realidade se pareza a algo desto. Pero nos créditos despois hai declaracións e é verdad que a pinta é que bueno, a pinta é que é tal cual. Pero ese foi o incidente no que se fixo famosa, ¿no? Porque ela, de feito, pues, ao final o marido foi á cárcel, outros involucrados foron á cárcel, e ela, pues, acabaron baneando do patinaje profesional. Vale. Tenemos que poñer alguna notiña de spoiler alert ou no esto. É o que dicías tú, si está basado en hechos reales, basado en feitos reales de fai 26 anos, eu creo que xa estará spoileado, non? Eu tamén o penso, é verdad. Pero además, o de... A ver, non te quería interrumpir antes, Eloi, pero o de... que falaches de Surya Bonali polo capítulo de Radiolab, esta tamén saliu a historia nunhos documentales sobre deporte que foi unha das cousas que me fixeron feliz nunha grabación pois de 2000 dai un ano e pico. Era un documental de puxémolo de ver algún capítulo en concreto que non me fixaste ni puto caso. Eu non che fixen. Pero eran interesantes, o de a serie chamábase Losers. Sí. Había algún capítulo moi interesante e un deles era o caso de Surya Bonali. De feito, eso hoxe agora, xusto antes do podcast, quería volver a ver o backflip que fai Surya Bonali, ou que agora le chaman o Bonali, no? Que puxeron o nombre o salto no seu honor. E funo ver, de feito sale un clip que Netflix Losers. Eu xa ni me acordaba del, pero teño que dicir que igual cando me recomendaches ainda non tiña Netflix, así que vou esperar que seña un atenuante de Rama e que non me tellas en conta. Non, ni moito menos. Pero bueno, xa vos digo, a intersección das dúas historias xa non é só eso, porque digamos, eso foi no ano 94, que ao final quedou de Tonya quedou de octava, totalmente fora do esto. Además houve un incidente cos cordós dos seus patines, como que xa lle tuveron que permitir unha segunda oportunidade porque se lle rompeu ou algo así, que por certo é o que fan referencia no episodio de Seinfeld. Eu sei que ti, Rama, ti viche Seinfeld, tú non é? Tes visto Seinfeld? Eu teño visto de pequeno, pero tampouco volven a ver desde entonces. Eu diría, Rama, que ti e Maseu seguramente vimos ese capítulo, pero non nos demos conta da referencia.
Probablemente. Probablemente. O capítulo seguramente o víramos. E además eu Seinfeld ainda volvín a ver algunha vez máis. É unha serie que ainda que xa esteña moi desfasada, a min, quer dizer, ainda vin algún, pues, a ver, a 4 ou 5 anos ainda volvín a ver. Sí. Pues a mí, eu creo que seguramente o vin e non lle fixen caso. Pero bueno, o caso é que Tonya queda de octava e Surya Bonalí queda xusto queda de cuarta, queda fora das medallas, non sale para nada nas películas, nin se lle menciona nada. Nos campeonatos nacionais nos campeonatos mundiais que foron ese mismo ano, despois dos Xogos Olímpicos, as tres do podium, que era, creo, unha uzbeca, a Nancy Kerrigan, que foi a que en xaneiro lle foderan a rodilla, despois de terceira, creo que unha, non me acordo do nombre, pero ninguna das que estamos falando aquí, estaban todas fora, entón non foron os mundiales, entón era como que parece que a octava estaba baneada for life do patinaje, non? Entón parece que era o campeonato para que dunha vez ganase Surya Bonalí, e aínda así, esa foi no que ela, que contaron no podcast, ela pues, quedouse fora do... O sea, quedou de segunda, pero como protesta non se subiu ao podio, ali chorando, pues, un pouco rechazou como que en día a medalla, ao final, rechazou, non sei hasta que punto, ¿no? Quedou con ela, pero que non a quixo poñer ou algo así, ¿no? Sí. De alguma maneira, nin no podcast falan moi claro de Tonya Harding, máis que para preguntarle que ao revés, na película non falan de Surya Bonalí, pero pareceronme dúas historias así como moi, non sei se entrelazadas, pero claramente pues bueno, para min que non son, seguramente hai un montón de cousas que non estamos tendo en conta aquí, no? Que eu non son para nada experto do patinaje artístico, nin moito menos, no? Pero bueno, nada, recomendo todas as películas que mencionei, e recomendo moito, a verdad, a historia o episodio de Radiolab de Surya Bonalí, e dareille unha oportunidade agora a Losers, un ano despois, ou non sei cando, Ramos, dareillo. Vale, o capítulo do curling, bueno, Eloi. O do curling é impresionante. É o mellor. Para min sí. O do curling é, vamos, bueno, aí sí que non che quero contar nada. Pues, tú te lo que ver. Vereino, contareivolo se o vexo, contareivolo, pero non descarto que saque un poquinho de tempo para velo nas próximas semanas, e direivos. E eso basicamente o que vos quería contar. Ao final non houbo moito soname campanas porque respondistes moi ben e tampouco había tanto que preguntar, ¿no? Pero acordabades moi ben, pero bueno, moi relacionado co que estuve e que me estuvo facendo feliz últimamente, así que pensei en traelo. Pois, moi ben, xa tocamos Soname Campanas, tocamos o Walt Briming e tocamos os deberes que nos quixo poñer Javier Faigano, estamos barrendo. É verdade, por fin. Que te está facendo feliz, non é? Realmente non me preparara nada este podcast, pillastedeslo bastante con todo manga por hombro, entonces non me dou moito tempo a pensalo, pero cando estaba falando Eloi dos árboles históricos da Coruña, recordoume un tuit que publicou fai pouco, probablemente a semana pasada, o noso ex profesor Manuel Herrador, sobre o viaducto da plaza o viaducto de Alfonso Molina sobre a iglesia de San Pedro de Mezouzo, creo que se chama viaducto de San Pedro de Mezouzo, bueno, vivín ali 6 ou 7 anos ao lado da iglesia, na ronda de Nelle, e pasei por debaixo un montón de veces, e recordo pois, cando estaba a hormigón, daba un pouco mala imagen porque estaba, bueno, cheo de humedades e tal. Acórdome de cando empezaron coa idea esta de pintar grafitis, pintaron bueno, nos 4 pilares do puente, e nos estribos dixen ao principio, e nos estribos do principio ao final fixeron distintos grafitis que quedaron, a mí pareceme que
como que alegraban o puente, como que che alegraban ao pasar o día, agradecenos moito. E contaba Herrador os méritos do puente, un puente feito creo que por Manterola, con certo reconocimiento dentro do gremio e tal, e que ten a particularidade que en lugar de ser pois un montón de pilares, digamos, moi anchos que ocupen o ancho da calzada, que señan simétricos e tal, pois hai uns únicos pilares centrales que despois salen como casi como se te queres poñer artístico, pues, como cunha referencia a arquitectura egipcia ou algo polo estilo, ten unha forma moi particular. E realmente ver a alguén que conoce e que sabe explicándoche cousas que tu veche vendo durante 7 anos, das cuales podías ter sabido, porque realmente pues, o paisano deume clase porque eu me dedicaba a eso, pero non me... En fin, no, tampouco era a parte que máis me interesaba da carreira. Pero eso, ver a alguén que seipa explicándoche por que é curioso, por que é importante ou por que é bonito algo o que lle pasache por diante, pois alegroume aos 10 minutos que lle prestei de atención, que tampouco foi moito máis, porque é Twitter, son 10 minutos. E deu-me un pouco a sensación de que ojalá houvese máis casos deses. Ojalá houvese dunha maneira un pouco máis estendida ou máis organizada ou máis, non sei, estou pensando visitas a ciudad, pero non para turistas, sino para xente que viva dentro da propia ciudad feito por expertos. Pero non sei hasta que punto eso sería cutre ou non. É dicir, o caso de que Herrador che explique o puente de San Pedro de Mezonzo, pois como que queda moi ben, está ben explicado, ten mérito o puente de por sí, mas algo de é bonito ou é importante desde un punto de vista regional, ou é o primeiro puente desta tipología que se fixo en Coruña, senón é un puente cunha certa relevancia nacional, digamos. Pregúntome cantos máis haberá así. Pregúntome hasta que punto é importante a arquitectura racionalista da escuela normal pues digamos a nivel estatal, por exemplo. Si realmente é un caso único e ya estamos pasando por diante ou estamos dándolle pouca importancia porque, bueno, ao final pues, está ali ao lado do estadio. Non sei. Gustaríame que houvese unha maneira de saber esas cousas un pouco máis organizada. Pero, que sei eu. Sabedes que en Coruña o ano pasado anterior Xurxo Souto organizaba visitas guiadas con pues, un experto en toponimia hecho que hai en Twitter falando de zonas pues, paseabas por Eirís contabache anécdotas históricas contabanche pues, por que tiñan eses nombres esas zonas, esas calles e que nombre tiñan antes e todo o rollo, paseabante pola Marina e polos cantós e tal pues contabanche a historia do Banco Pastor e todo o rollo eso sí que o fan, quer dicir, ao mellor non son tan específicos nun tema como era o que decía Noé, pero eso sí que ten tirón a población, eso está orientado a xente coruñesa. Pois que Xurxo Souto supoño que para ben e para mal é moi Xurxo Souto. Sí. É moi... sabe contar historias, claramente. Pero tamén... Eu non o escoitei moitas veces, non fun a esas visitas, pero vino noutros sitios. Éncheche o tempo que queiras contándoche historias. Claro. Pero... Ese é o problema que Herrador debaixo do viaducto de San Pedro de Mezonzo o fío de Twitter contache en 10 minutos. Claro. E o resto do tempo que faz? Claro, pero... nin en 10 minutos. A historia sería que Xurxo Souto falase con Herrador e que lle preguntase a ver cales son os viaductos de San Pedro de Mezonzo, cales son os outros viadutos de San Pedro de Mezonzo da Coruña. E despois falase con un profesor de arquitectura que lle fixase o mismo. Despois falase con
non sei, estou indo directamente a arquitectura e ingeniería, pero probablemente haberá pues, da marina, de industriales, de... Pois xa está. Falamos con Xurxo Souto e organizamos o 2022. Os tours coruñentos de... Os tours coruñentos 2022. Isto, a min recordábame unha cousa que eu... ao final non deixaba de ser unha visita guiada virtual que eu seguín foi unha dúas sesións que fixeron pues, bueno, desde o, non sei exactamente, o Departamento de Turismo da Coruña xunto coa organización de que leva a Torre de Hércules fixeron un par de sesións online, xa vos digo, no confinamento, no peor do confinamento seguramente sería en abril ou por ali, e fixeron unha sesión contando un pouco unha visita guiada virtual á Torre de Hércules vía Facebook Live e outra falando da parte do Camiño de Santiago que vai pola Coruña. Entonces, eu agora mezclando isto, dame a sensación que o que pides non é basicamente que as sesións aquelas que íbamos á carreira para que durante a carreira, que eran os xoves de 12 a 2 para que che desen 6 créditos, algunhas desas que fosen online e para o público xeneral que quisese velas. Bueno, para empezar que o que pido non o estou pedindo, estou dicindo que se eu sería unha cousa que estaría ben, e para seguir que ao millor xa o hai, simplemente son eu que, entre outras cousas, vivo en Barcelona e non me enterei. Entonces non é unha petición de o ayuntamiento debería estar facendo isto, porque igual xa o están facendo. Terá unha consellería de turismo que se dedicara, entre outras cousas, a cousas similares a eso. Eu do que me acordo é da asignatura de Historia de Ingeniería que é unha asignatura de quinto, que era unha María que, en fin, pasei por ela sin pena nin gloria e agora boto a vista atrás e digo, joder, bueno, é que a mí o profesor non me caía ben, entonces igual o problema foi ese, que non me caía ben o profesor, sabía bastante, pero non me gustaba o tono que tiña dando a clase, entonces que non lle fixe moito caso para eso, pero recordando e repasando pues, fíos de Twitter de xente como de General ou de Errador ou algún outro que leva feito de dicir, joder, é que a min isto contaronme na clase e non lle fixen puñetero caso non sei máis aló da experiencia personal de que ou dos meus prejuicios personales non tedes unha sensación similar? Teño a sensación similar sobre cando vexo fíos en internet sobre realmente sobre moitos temas, pero notablemente sobre urbanismo e con Nardi e formación da cidade en general, que moitas veces vexo fíos de Twitter super interesantes e pensas que se eso non ten cabida nunha clase de urbanismo ou incluso ou de ordenación de territorio urbanismo ou en urbanismo, que eu fun incluso algunhas de opcional ata que vin que aquilo non iba a ninguna parte, sí que claramente botou un pouco de menos, pero canto hai de que eu non estaba atento ou eu estaba máis atento a outras cousas ou a aprobar asignaturas, como que di pode ser que agora o vexa de outra maneira, non o sei. Canto hai de eso, canto hai de ter un profesor malo que era incapaz de transmitir o que claramente era a pasión da súa vida aos alumnos, porque claramente o home dedicouse 40 anos a eso, é dicir, era o seu, pero non se levantaba do asiento, así era complicado. Bueno, cando teñamos este editado decimos que era Errador esta rajada creo que podemos quitar. A ver, xa veremos. Paso a etiqueta ou non sei moi ben que o que teño que facer, pero esta rajada quitámola. A aquel momento xa saberás. Bueno, Rama, ti que nos traes de que a ti que che fixo feliz últimamente? A min fíxome moi feliz o domingo pasado que fixo sol e puiden dar unha volta por aquí. Esta zona, realmente entre Endaya e San Juan de Luz, é moi bonita esta zona. O sea, o paseo que hai ao lado do mar, chamanlle a Cornisa Vasca, son zona de acantilados e de calas pequeniñas e tal, e vense totalmente como acaban os Pirineos no mar e hai un montón de estratos, non de geología non teño nin idea, pero vense os cortes dos estratos sedimentarios en unha roca perfectamente.
vese distintas durezas dos materiales, como se foi desgastando unha capa e outra quedou e tal, non sei, a verdade que moi recomendable cando se poda viaxar e facer turismo e tal, recomendo vos que vos pasedes por aquí. Escoitache... Que o mellor ainda sigo por aquí e vos podo dar alojamiento. Igualmente. Escoitaches o último, bueno, un dos desta temporada de Catástrofe Ultravioleta, hai un que falan do un pouco da geología da zona de Zumaya, e o Parque Geológico de Euskadi e esas cousas, non? Sí. Que tiñan aí unha beta da unión do Cretácico co Terciario, o límite KT famoso, que era unha dos patróns a nivel mundial da geología. Estaba definido aí, sí. Eu escoitei non fai pouco, a verdade, unha vez máis, cada vez que escoito algún de Catástrofe Ultravioleta recórdome de por que non escoitarei máis eu isto? Pero totalmente ahora cando estabas contando a historia acordeime del, e tamén, por certo, o que eu pensei cando escoitei ese capítulo foi temos un cliente en Zumaya no que bueno, a relación con eles na ocasión foi difícil, no? Digamos que de alguma maneira era un traballo que a min as veces que me tocou ir por ali non me apetecía moito facelo, e ao final acabei traballando moito no hotel, non tuve tempo, digamos, para ir visitar a zona, pero quedoume as ganas de decir, pois mira, cantas veces estuve por ali e non fin a disfrutar do estratotipo ou en general non sei como lle chamaban o nombre, tiñan un nombre técnico para o non sei que de Zumaya. O Cars de Zumaya, pero... que non era un Cars, pero non... Non é Cars, pero é outra cousa que empeza por cá. Sí, bueno, da igual. En calquer caso, Zumaya é un lugar maravilloso, seguramente. Geológicamente tamén. Vamos, realmente non me sorprende tampouco que se subes un pouco máis para lo que tamén que siga sendo moi bonito ou máis incluso. O propio San Juan de Luz non lle ten nada que envidiar a Biarritz, o máis ben ao contrario, é máis pequeno, ten máis encanto, é un pueblo que además así son todo casas vascas, unifamiliares ao lado do mar, teñen unha baía impresionante, non realmente un sitio chulo, que dá pena que teñan os bares cerrados, a verdade. Fuche o Castillo da Abadía ao final. Está cerrado tamén. Está pechado. Podes andar unha parte dos jardines están abertos, así que sí que estuve, pero non se pode acercar o suficiente podes ver os árboles históricos que teñen o castillo. A sebe é histórica, porque non ves o castillo. O sea, o cierre da finca estúpido, chega tan alto que non se ve. Non conocía o castelo, pero si un día comentámoslo, eso é unha pena que este cerrado, a ver se tes a oportunidade de velo, Rama, e eso eu tamén desexoche eso, e desexome para min ter que ir a Zumaya, pero con un pouco de tempo libre, pasear por ali, e ver en concreto o Flish que estou buscando ahora. How's your money feeling? It's about to feel happier with a certificate from Happy Money's partner, Michigan State University Federal Credit Union. Elevate and increase your savings with 18-month terms and only a $500 minimum. And the happiest part? MSU FCU certificates yield 4.5% APY annual percentage yield. Now that's a happier side of money. Elevate your savings. Go to happymoney.com/MSUFCU. That's MSUFCU. Funds insured up to $250,000 by NCUA. The APY is accurate as of the 12/1/2023 dividend declaration date. Early withdrawal penalties do apply. Fees may reduce earnings on the account. Any monthly withdrawals or transfers reduce earnings.